Imos coa información deportiva. O Boiro Voleibol trouxo unha nova derrota da súa visita ao Lelemán Valencia. Os boirenses perderon por un claro 3 a 0, ainda que amosaron a súa mellor cara no derradeiro set que se escapou nos últimos puntos. O Ortogal Boiro Voleibol segue sen coñecer a vitoria nesta Superliga de Voleibol. O cadro dirixido por Emilio Palacio xogou esta fin de semana na pista do Lelemán con Queridor Valencia, o quinto clasificado nesta campaña. Era un despartamento moi complicado para o Boiro, que caeu por un novo 3 a 0. O encontro comezou cos locais moi metidos e firmando as primeiras rendas. Apenas deron opcións aos boirenses, xa que os xogadores do Lelemán amosaron unha moi boa versión liderados polo ataque de Amorim e as excepcións de Funes e Mengot. E firmaron o primeiro set co 25 a 14 final. O segundo xogo comezou coa resposta do cadro dirixido por Emilio Palacio, liderado cun gran Gavi del Carmen. Sen embargo, os locais repuxeronse para non deixar que o Boiro se metera no partido, e a base de intensidade de acerto fixeronse co segundo set por 25 a 18. Parecía que estaba xa case todo decidido, polo que os locais baixaron o seu ritmo. Isto lle de Guas ao Rotogal, que firmou os mellores minutos do encontro, poñendo os valencianos contra as cordas. Sen embargo, despertaron da man de Nagyev e a Morim que firmaron os puntos a remontada do Lelemán para facerse co terceiro set con sufrimento por un axustado 25 a 23. Os boirense sumaron unha nova derrota e seguen na última posición da Superliga. Agora xa se atopan inmersos na preparación do partido desta fin de semana. O Barça Voleibol visitará a Cachada este sábado a 7 da tarde.